Un día mi padre dejó el grifo abierto para llenar el cubo de agua y yo se fue arriba y lo apagué. Pechando o grifo cando me lavar los dentes. Así é como aforran auga nas súas casas os nenos que hoxe acudían cos seus mestres ata a exposición H2O, que permanecerá na Alameda ata o vindeiro día 22. Baixo título Os segredos da auga da túa cidade, Biacua e a Fundación La Caixa achéganlle os cidadáns os procesos do ciclo urbano da auga, dende o seu tratamento, o seu abastecemento e a súa xestión. Esta mañá, os escolares do Instituto Rosalía de Castro visitaban a mostra. Aprendí cómo se puede conseguir el agua potable y los distintos procesos, las diferencias del mal gasto del agua de algunas personas y la proporción de agua potable que tiene una persona en el cuerpo. Que deberíamos de aforrar más agua, no malgastarla. Aprendimos las diferentes maneras de limpiar a agua. A profesora do Instituto Rosalía de Castro explicaba que é vital ensinarlle aos nenos dende pequenos a necesidade de coidar un recurso tan importante como é a auga. Moita xente ten a idea de que nos sobra auga, de que podemos estragala, non? Para que vayan tomando un pouco de conciencia de que realmente non hai tanta cantidade de auga disponible, tanta auga potable como pensamos, non? Sobre todo en Galicia, que hai moita tendencia a pensar que chove tanto, que temos moita auga, non? E ver eso, que a disponibilidade real de auga non é a que todos pensan. Tamén os máis cativos que viñan do Colexio Vilas Alborada lembraban ca exposición os coñecementos que aprenderon na aula. El sol hace que el agua se caliente y como el agua se evapora y sube tanto, pues se enfría y se convierte en una nube. A mostra está dividida en tres partes e recolle varias fotografías artísticas, xogos virtuais e interactivos.